Dúas familias opostas. Dúas nais que intercambian as súas vidas entre sí. Soy Lucía. Tamara, encantada. Yo soy Paula. Encantado. Pues eu son Dolores. Eu son Esther. Son Vanessa. Unha semana de convivencia. ¡Au! Queima. Cono. Eu vou salir daqui mancada. Non me apetece, estou moi incómoda con neoprenos. Ahora, cando chegues a casa, dalle a cada fillo uns par de trapos e a fregar o chan. Que eu engordei. Eu esta barriga non a tiña cando cheguei aquí. Isto completa é unha comida completa. Vale. Con isto, non sei, non vou saber nin comer, ¿A dónde vas? Aquí hai caca de vaca. Esto sí que no. Non che mola? Os alemáns non nos levantan conjuntados. No. Polo Swans. Ah, a ver, repite. Polo San Juan. Polo Swan. Polo San Juan. A sardiña, pinga o pan. Despois de adaptarse ás normas da casa, elas tamén imporán as súas propias regras. Ahora mismo son as miñas normas. Bueno, pero eu hai normas que non podo eu. facer. Olvídate de eso, Te digo de antemano. Javi, mira, No, esto non no, é... Esto... no, Podo falar? no, Podo falar? no. A ver, veña. 1, 2, 3, 4, 5. Meteu-nos a correr polo medio da aldea e iso foi algo que nos doeu un pouco. Porque os veciños, todos a mirar para nós. Vamos, Pepito. Estás visto que estou en edad de pasear, Eu poñolle ganas, pero non sei. Es que esto non o fago, entonces non sei. Ao final da semana, as nais enfróntanse cara a cara. ¿Tú crees? A mellor persona Mira, como pai que mira, podas chegarnos a tirarte a casa. cara. Os fillos non teñen todo o que queren, Pero teñen moitas cousas. Pois eu teño que dicir que tes unha muller espectacular. Gustaríame ter unha boa como ela. Volvería a facelo cos ollos cerrados 1000 veces.